O Concello de Vilanova presentou a programación cultural dos meses de abril e maio. O programa Sonatas de Primavera inclúe un amplo abano de actividades artísticas como concertos, obras de teatro ou representacións cinematográficas. A gran novidade deste ano é que gran parte dos eventos terán lugar na renovada Igrexa da Pastoriza. Están rematando unos detalles de la parte eléctrica y ya se utilizará la Iglesia Pastoriza para eventos, porque tenemos ahí un pequeño, digamos, auditorio, un pequeño teatrillo, que es una iglesia al fin y al cabo, para sobre 150 personas podemos meter, y ahí van a ir parte de los actos. La novedad es eso, que ya contamos con el apoyo y que a partir de ahora en todos los eventos que tengan que ver con Valle Inclán se utilizará la Iglesia de la Pastoriza. Na programación destacan os artistas de Vilanova que serán protagonistas de gran parte dos eventos. A maioría das actuacións, a mitad polo menos, son de xente de Vilanova, son tanto personas que teñen o seu grupo, tanto de rock, de actuación, tanto a súa obra de teatro como Fátima Rey, que vai facer varias actuacións, como os de Rock in Vila, que van facer varias actuacións. Outras das novidades desta tempada son as sesións Vermú ou unha andaina dende Vilanova ata Cruz de Lobeira. Con todo, o máis destacado é o Terrón Jam Session para estrear o Parque do Terrón. Con esta Jam Session, que vai ser no Día das Letras Galegas, vamos a dinamizar ese espacio con unha serie de actuacións que van a consistir nunha banda na que vayan rotando os músicos. Van a vir, en principio, máis de 20 músicos diferentes, de diferentes bandas, que van a tocar repertorios decididos pola súa conta, e tamén improvisarán ali en directo. Os eventos culturais serán gratuítos e están destinados a todos os públicos.